Pasou un ano dende que se decretaron as primeiras restriccións da COVID e un dos sectores máis prexudicados, a hostalaría, aproveitará esta data para volver saír á rúa. Colectivos de todo o país organizaron para mañá unha gran movilización en Santiago. Un pouco foi xa a razón pola que escollemos o día 13, non? Polo este cabo de ano, isto íbamos para dar aniversario, pero casi falamos de cabo de ano no que empezou todo este problema. O remate da marcha presentarase o plan de rescate do sector hostaleiro elaborado pola plataforma na defensa da hostalería galega. Na proposta defenden ampliar o horario ata despois das ceas fronte á proposta da Xunta de fixar a hora de peche nas 9:30. Creen que o lóxico sería poder traballar como mínimo ata as 11. A proposta é pechar os restaurantes ás 9:30, eso é abrir para nada. O sea, quen ven cenar ás 8 da tarde, o sea, pode caerche 2 mesas, pero tes que durar turno, tes que facer previsión para unha noite que é moi probable que non che entre ninguén a cear pola porta. Entonces, eso xa nos dá unha idea de que tipo de representación da hostelería hai agora mesmo coa Xunta cando toma decisións, non? No seu plan demandan tamén que os peches vayan sempre aparellados a axudas para evitar demoras nos cobros, como lles está pasando agora. Nese sentido insisten, moitos seguen agardando por cobrar as súas achegas e non poden aguantar máis. Temos claro que o máis importante é ese xa, non? Esa inmediatez, esa necesidade de que as axudas cheguen xa. Isto xa é repetitivo, isto é reiterámolo porque realmente temos ese problema. Hai xente, hai negocios que aínda non percibiron as axudas do primeiro plan de rescate da Xunta e xa leu publicado o segundo, xa se solicitou o segundo e nos tememos que vai pasar o mesmo, non? Que chegarán cando chegarán. A movilización de mañá na que participarán colectivos das 4 provincias galegas vai percorrer a cidade de Santiago con remate na Praza do Obradoiro.